A escalinata do Auditorio de Vilagarcía quedou pequena para acoller o berro unánime da rapazada contra a violencia de xénero. Ás portas do 25N, unha representación do alumnado de primaria e secundaria de todos os centros vilagarciáns concentrouse para amosar a súa repulsa ás actitudes machistas. Estamos aquí para dicirle a todo o mundo que isto existe e que o temos que parar porque que iramos ou non, isto é a pura realidade. Todos eles, ademais, chegaron ata aquí ataviados con pancartas e cartéis que nas últimas semanas foron preparando en clase. Pues hacemos cosas de manualidades, como esto que tiene aquí mi amiga, o nos ponen vídeos de mujeres que han hecho cosas importantes. Pois enséñanos vídeos así medio explicativos, tamén a base de contarnos historias sobre a violencia de xénero. Tamén nas últimas semanas foron preparando cancións ou vídeos centrados na mesma causa para amosar hoxe os compañeiros dos outros centros. Hai unha representación de colexios de primaria e institutos. Vamos a conmemorar esta data con distintas actividades, vídeos que fan e preparan os nenos, cancións. Este ano a canción é a de Matriarcas, de Guadi Galego, van a cantar dentro ao rematar a celebración. E resultado de todo ese traballo que veñen facendo nos centros educativos, o alumnado demostrounos esta mañá que asisten a este acto coa lección ben aprendida. Non hai que maltratar a xente porque sea dun xénero distinto, por exemplo. E tamén que, por exemplo, eu penso que internet é unha forma na que a xente pois maltrata mucho por internet. Estamos conmemorando a las mujeres que ya no están aquí por cosas malas que hacen los hombres. Porque os rapaces de hoxe serán os adultos de mañá, de aí a necesidade de concienciar canto máis cedo mellor. Claro, por eso pensamos que dende nenos, dende ben cativos, que hai que ir pois formándoos, alertándoos deste problema. En total, nestes actos do 25N participou 500 de estudantes vilagarciáns.